Bueno, marchamos de novo ata Brión por esa polémica que xerou unha nova imaxe da Santa Minia, mirade. Aquí temos a imaxe da Santa Minia que hai na capela e que sigue estando, a que todos coñecemos. Esta é unha nova imaxe que, dende logo, ten outras características, é unha imaxe dunha santa moito máis nova, moito máis alegre, e que foi por unha doazón cunha historia fermosa que ten detrás. Pero é verdade que moitos fregreses, veciños, incluso xente de fora, se adicaron a criticar esta imaxe porque din que non lles gusta, Espiño. Bueno, Rocío, podemos falar que cando viron esta imaxe esta fin de semana na festa de Santa Minia, houbo certa mofa, Houbo quen dixo que esta Santa Minia se parecía directamente, todos a coñecemos, a Iola Berrocal. Houbo un revuelo bastante importante pois ali en Brión, onde estamos falando. E ollo, porque estes días o párroco de Brión enfadouse e moito con estas lecturas, porque, como dicimos, é unha imaxe que non sustitúe a Santa Minia, que está de toda a vida dentro da capela, que ten os restos de Santa Minia, senón que é unha imaxe nova e que ten unha historia máis que emocionante. Por iso o párroco estes días se vai enfadando, ademais, ca repercusión fora de Galicia, noutros medios de comunicación, facendo unha lectura case de risa e de mofa desta Santa Minia. Imos en directo ata Brión porque Emilio Guillín, ti hoxe poideche falar co párroco, estaba bastante enfadado nesta lectura que se estaba facendo, de mofa desta imaxe, porque esta imaxe ten unha historia ben bonita detrás, non? Ben bonita, ben sentida e que pecha de alguma maneira este círculo destes días con esa polémica a que vimos facendo alusión durante todo o programa. Tes razón, Espiño, don José Luís, o párroco, mesmo cando conseguimos falar con el hai só un anaco, sentíamos como tomaba esa respiración para non deixarse levar por esa dor, por esa indignación, algúns deses comentarios vertidos e querer deixar clara unha vez máis, agora xa, diante dos nosos micrófonos, de cal era o motivo desa nova imaxe. Un motivo que ten que ver cunha promesa, cun ofrecimento dunha familia, unha persoa menor de idade que tiña eses mesmos anos ca santa cando faleceu, 15 anos, e que viviu unha situación extrema de saúde. De aí ven esta nova imaxe e así nos lo contaba o padre José Luís. Claro, neste caso, tras esa conversa que contei en algúns medios con uns nenos da parroquia do lado, na que os nenos din que se no campo onde se fan as misas non hai ninguna imaxe de Santa Minia, e unha persoa escoita esta conversa, entonces dado que estaba vivindo esa situación de tensión pola saúde dunha persoa moi nova, ofrecese a sufragar os gastos de facer unha representación de Santa Minia. Padre, entón, deixamos por unha banda que esta imaxe non vai substituir a imaxe original, que responde a este ofrecemento por unha situación extrema dunha familia, o cual fai esta situación que fose especialmente, entendo que delicada tamén para esa familia, o escoitar todas estas reaccións estes días. Hombre, eu imagino que eles non están pasando ben con todos estes comentarios. Non falei con eles estes días, pero supoño que non o están pasando ben, toda vez que isto brotou dun desexo sincero de facer un agasallo ao santuario. E quen son eu, ainda sendo párroco, quen son eu para rexeitar un agasallo que lle fan ao santuario? Efectivamente. E por outra banda, a obra, lóxicamente, é unha obra de arte religioso contemporáneo, non pode emular ser unha obra barroca, nin unha obra neoclásica, nin de outro estilo artístico, ten que ser unha obra contemporánea. Precisamente ese é o seu valor. Agradecemoslle, padre, que nos explicara este parecer e, sobre todo, este motivo que hai detrás desta imaxe que estes días suscitou certa polémica. Moi amable. A esta hora, 8:19, continúa ese oficio religioso. Comezaba contra as 8 coa presenza da imaxe e dos restos da Santa Minia, os clásicos, os de sempre, nese altar. Importante o que xa nos contaba o padre José Luís, esa familia que se ofrece despois de superar esa situación terrible de saúde dun menor no seo desa familia, unha imaxe que chega non para substituir estoutra a de sempre en que están os restos da propia Santa Minia, e iso si, unha imaxe tamén dotada de maior alegría xa, como contaba o padre, esa alegría xa froito desa resurrección, como lle pedían aqueles rapaces, así non lo contaba, e dicían, e que a Virxe parece que está, a Santa parece que está un pouco triste. Pois aí tamén ese novo motivo desta nova imaxe.
Bueno, eu creo que deberíamos de dicir basta xa a toda a xente que toma por mofa ou que se rí de imaxes que alguén doa a unha igrexa, a unha parroquia, sobre todo porque hai que ver o que hai detrás, que é unha historia, unha promesa, e dende logo hai que manter todo o respeto, lle guste a xente a imaxe máis ou menos. É así, detrás hai unha gran historia, e iso é o que hai que respetar sempre, neste caso en todos. Exacto, sobre todo cando hai dor detrás. Home, por moita dor e suposto. pode doer moitísimo. Que máis nos dá, respetemos Bueno. e deixemos a xente que pois demostre a súa dor como queira, como poida. Señoras, señores, nos marchamos. Mañá volvemos, así que Dende logo que queremos sí. nos ver aí. Puntuais a 7, grazas por estar aí. Pra nossa loita.